Neste ano de celebración carballiana, Edicións Lai o Vento recupera moi oportunamente Voz e Silencio, entrevista con Ricardo Carballo Calero, da autoría de Francisco Salinas Portugal. Libro publicado inicialmente pola xa desaparecida Edicións do Cumio en 1991. A obra surxiu dun proxecto da Asociación Sociopedagóxica Galega. Ao longo do inverno de 1989, Francisco Salinas entrevistou no seu despacho da Facultade de Filoloxía de Santiago de Compostela a Ricardo Carballo. O obxectivo era unha pequena entrevista para a elaboración dun vídeo, mais por obra e arte dun entrevistador incisivo, apaixonado e por veces polemista, e dun entrevistado que aquí aparece en estado puro, ca súa alianza perfeita de rigor e entusiasmo, ca súa erudición viva, co seu amplísimo coñecimento e en primeira persoa da nosa realidade política, lingüística e cultural. Esa pequena entrevista acabou derivando nunha longa e moi interesante conversa. Mais que un percurso pola vida e obra dun autor, dun home, Voz e Silencio é unha longa parola sobre aspectos fundamentais da nosa realidade política, como as diferencias entre o nacionalismo de preguerra e o nacionalismo posterior á Guerra Civil, como as posíveis diferenzas de matiz entre autonomía e autodeterminación, como as diverxencias entre o galeguismo culturalista e o galeguismo político, ou outras cuestións relacionadas ca nosa realidade lingüística, como os conceitos de bilingüismo e diglosia ou a posición reintegracionista na mellor tradición da romanística e do defendido polos autores da xeración Nós, como salienta Ricardo Carballo. A obra foca tamén aspectos relacionados co propio labor creativo de Ricardo Carballo Calero, quizáis o máis descoñecido de toda a súa obra, tanto o labor narrativo, prestando especial atención a novelas como A xente da Barreira e Escorpio, como o teatro dentro dun contexto galego falto dunha tradición teatral consolidada, como o seu labor como poeta, que para el tiña unha especial importancia, un especial protagonismo.